chamaba a esa formación porque asemellaba que tiveran como uns ollos. E que son esas montañas que se formaron inicialmente. De acordo? O sea, que hai que ter claro ese concepto de que, por que non teñamos... Bueno, pues vamos a facer un percorrido que se denomina a Xeorruta do Arsénico, por aquí por o litoral de Meirás en Valdoviño, que a idea un pouco de coñecer a orixe do sistema dunar, das formas do relevo, como se produce o tipo de desgaste nesta zona de Cantís. O sea, que aquí o salseiro mariño actúa de unha forma importante por ese vento que ven cargado con ese sal en suspensión. De acordo? Un pouco que fai referencia ao nome, que é as antigas minas de arsénico, un material que naquel momento foi estratégico, que non nos días tanto se escoita esa palabra. Bueno, contarvos un pouco tamén a historia sobre estas minas, pero tamén, como dicía, hai tempo pues, para entender un pouquiño a paisaxe que nos rodea, porque vamos a topar pois eso, diferentes cuestións, tipos de rochas, áreas singulares, como as rochas se retorceron como consecuencia de acontecementos xeolóxicos moi antigos do pasado. Unha rocha, calor. Temos que pensar que as rochas son como unha tableta de chocolate. Se está fría, saca directamente da neveira, facemos forza e partimos con facilidade. Ahora ben, se temos esa tableta de chocolate nun sitio onde fai calor, se comporta como se fuera plastilina. Pois as rochas lles pasa igual. Pero claro, nas lousas que íbamos no faro eran todas así, non estaban dobradas. E aquí sí, sendo o mesmo material e entendendo que todo funcionou ao mesmo tempo, como é posible que estén aquí dobradas? E todo elo pues, está contemplado pues, neste percorrido que vamos a realizar.